feo. É que se chama carabuñas porque ten unhas uñas larguísimas, larguísimas. Porque nunca na súa vida cortou as uñas. Ten unhas uñas larguísimas e moi pochas, moi sucias. E asusta polas noites a todos os nenos. Mirade, carabuñas vive do outro lado dun bosque. Non aquí, non, do outro lado do bosque. Non vive aquí. Non, vive aquí. Do outro lado, máis para lo. E despois do bosque, ainda por riba, sube unha montaña, baixa unha montaña e máis para lá da montaña. Ten que pasar un río máis ancho que este. Vive pa un chimpo e pasa pa outro lado do río. E despois do río, ainda pasa por unha aldea. E detrás desa aldea está a caseta donde vive Carabuñas. Carabuñas é un mago. Bueno, un mago non é un mago, é un bruxo. Un bruxo. E como todos os bruxos do mundo, fai magia. E para facer as súas pócemas máxicas, utiliza os ingredientes que utiliza a mamá para cociñar, verdad? Os bruxos utilizan o sal, pemento, e fan así esas pócemas con sal e pemento. Non, non, que dixo así. Non, non. Os bruxos meten na súa pota gigantesca, meten...